A Escola de Fútbol Municipal Concello de Boiro, novenas na Liga con 13 puntos, prepárase para a xornada 15 tras a derrota por 4-1 ante o Victoria. O equipo buscará sumar puntos clave contra o Sardoma Club de Fútbol o 1 de febreiro. A Escola de Fútbol Municipal Concello de Boiro está a punto de disputar a súa xornada número 15 e faino con balance que, lexos de ser positivo, pode resultar perigoso de cara ao posicionamento do equipo barbanzán na competición. O equipo feminino ocupa actualmente a 9ª posición na clasificación da Liga, con 13 puntos sumados. As boirenses levan un total de 9 partidos perdidos, un empatado e 4 gañados. Tras a súa última derrota por 4-1 ante o Victoria, en el Viña Grande, as xogadoras demostraron unha boa reacción, aínda que o marcador non reflectiu a igualdade do encontro. O equipo de Miguel Ángel Ramos xa se está preparando para o seu próximo compromiso, que terá lugar o 1 de febreiro contra o Sardoma Club de Fútbol. O obxectivo é seguir mellorando a súa competitividade e sumar puntos clave para a súa permanencia na categoría.